moitísimas grazas por participardes nesta nova edición das xornadas de Lingua e Literatura que organizamos entre a Asociación Sociopedagóxica Galega e a CIGA Ensino. Van a dar xa con estas 32 edicións, 32 anos, intentando ofertar sempre, na mellor das posibilidades que teñamos, pois esa formación que nos parece que é interesante, esa aposta en común, sobre todo que ten que ver coa lingua e literatura galega. E como veríades no programa deste ano, sobre todo hai unha parte no que é a xornada da mañá que está moi enfocada a algo que se corresponde bastante ben co que é o título da charla que nos vai a dar Inma López Silva, esa heterodoxia e esa rebeldía que tamén se conxuga en feminino, plural, pero que tamén ten que ver directamente co teatro, o teatro, vai nos falar tamén moito disto. Inma tamén é un exemplo, hoxe en día, tendo en conta o panorama industrial, cultural e literario, tamén unha parte desa heterodoxia. Inma López Silva, que nos acompaña, é escritora, é crítica teatral, é compañera docente tamén de todas e todos nós, é profesora na Escola Superior de Arte Dramática de Galiza, en Vigo, doutorouse en Filoloxía na USC e despois realizou estudos de posgrado de estudos teatrais na Sorbona, é columnista na Voz de Galicia, é traductora da obra de Camille e de Genet, é integrante do Consello de Redacción da revista Grial, do Consello da Cultura Galega e do Graduado do Museo do Pobo Galego. É sobramente coñecida como autora de ficción, de ensaio, de moitísimas obras premiadas, e moitas delas sempre con unha presenza central, fulcral das mulleres. Tamén de autoficción, desa autoficción de que non ten unha voz fascista, e tamén foi premio da Asociación de Crítica Española no ano 2020 co libro da filla, e recentemente acaba de sair do prelo Escola de Mulleres. Por tanto, é unha persoa que xa ten participado en xornadas anteriores, neste caso tamén das mulleres, para falar precisamente de feminismo, e creo que o feito de que enfoquemos a xornada de hoxe primeiro con unha perspectiva un pouco máis teórica, e despois con ese coloquio que teremos na segunda parte, a partir das 12:30, con esas perspectivas de mulleres que son protagonistas da literatura dramática, da posta en escena, da dirección. Creo que queríamos precisamente dar un enfoque sobre o papel das mulleres e sobre o papel do teatro na realidade actual da cultura galega. Entón, eu, sin máis, deixo-vos con Inma. Moitas grazas. Grazas. Bo día a todas, grazas, Suso. É unha honra e un placer volver aquí a estar convosco. Había uns anos e agora estaba lembrando que estive neste mesmo sitio, ou seja, que eu xa estive aquí e que me perdín e acabei noutro instituto de Fontiñas, que para min era o Instituto das Fontiñas. Entón, moitísimas grazas por virdes, por convidarme e sobre todo por organizar esta xornada con este tema, que casi cando vin todo o programa pensei, como me alegro de que me fagan esta pregunta, porque en realidade para min o feito de poder reflexionar a mí en primeiro lugar, digamos, intentar colocar un pouco esta cuestión sobre isto, creo que nos vai permitir entender que a produción ou a actividade artística das mulleres no teatro galego vai moito máis alá da anécdota ou vai moito máis alá do que da reivindicación feminista, digamos, ou da atención que poidamos prestarles nos últimos anos, pois porque algo pasou desde 2018 e tomamos conciencia de que cumprían formas de atención a todo aquilo que adoitáramos invisibilizar ata ese momento. Pois digo isto porque máis alá de todo iso é un pouco que vos vou intentar amosar hoxe, se observamos toda esa trayectoria de moitas mulleres do teatro galego, decatarémonos de que elas non só por seren elas, senón por
colocárense precisamente na heterodoxia, por viren definidas previamente desde lugares incómodos, desde lugares invisíveis, non? Son as que están protagonizando un cambio fundamental no teatro galego, son as que están dando pé a que o teatro galego supere, digamos, pois unha fase que probablemente xa debamos dar por rematada e encare pois, un camiño futuro, non? Un camiño de renovación, un camiño de reflexión e un camiño de progreso estético que, en definitiva, é necesario, non? Para todas as artes e para todos os teatros do mundo, non só o galego. Eu sei que é un pouco polémico dicir isto, pero eu coido que o vello paradigma do teatro galego é o vello paradigma dos teatros nacionais, non? Que se funda en todo o mundo, en realidade no século XVIII, máis ou menos. É un paradigma patriarcal, non? Eses teatros nacionais vinculados ao Estado-nación, vinculados a eses edificios grandilocuentes no centro das cidades. E, en realidade, pois en todos os países do mundo, non? Cando se supera un pouco o concepto de Estado-nación, alo polos anos 60, 70, cando compren outras vías, digamos, de reflexión nas artes, e cando aparecen outras identidades e outras necesidades, pois aí estaban as mulleres, non? Para leválas adiante. De alguna maneira, en Galicia levamos vendo desde fins do século pasado, desde os anos 90, máis ou menos, levamos vendo unha sorte de fuxidas, non? De liñas de fuxidas dese vello paradigma, non? Unha forma, non sen perigos, non? Eu creo que o perigo lingüístico é o fundamental, non? Unha forma de reivindicar outros intereses, outros compromisos políticos, non? Outras necesidades sociais dos últimos anos que se están amosando en diversas formas de facer teatro, pero que, creo eu, non é casual que lideren as mulleres. Isto coincide no teatro galego coa irrupción, non? Coa chegada diso que chamamos postdrama e que en realidad podemos chamar pois, teatro diferente, non? Así para entendernos. Un teatro que non quere ser a bella estructura de comezo, no e desenlace, ese teatro que pretende non atoparse no argumento clásico e que busca outras formas de expresarse, un teatro que opta polo físico, un teatro que opta, como vos dicía antes, precisamente polo non lingüístico, non? Que nun espazo diglósico como o galego parece atopar unha certa comodidade, non? Nas xeracións que xa non senten o galego como lingua propia. Todo iso coincide, non? No teatro galego. E fronte ao que moitos estudosos consideran, non? Que ese teatro diferente, ese teatro que chamamos postdramático, non ten compromisos políticos, eu creo que sí, é un teatro igual que postdramático e postbrechtiano, é un teatro postmarxista probablemente, é un teatro que trata de situar a reflexión, non? Noutro lugar. E creo que aí é onde atopou un lugar moi cómodo e un lugar moi interesante onde colocarse o feminismo, non? A provocación feminista pois atopou aí un lugar desde onde redefinir, non? O que estaban facendo as mulleres, desde onde visibilizar o traballo heterodoxo das mulleres e desde onde, sobre todo, no teatro galego, propoñer unha nova definición do que é teatro galego, non? E do que podemos entender tamén como identidade, non? Sen necesidade de fuxir do vello paradigma, non? Que estaba dando definicións que xa non acaían, non? A esa nova realidade que aparece no teatro galego de fins dos 90. Por exemplo, como cualificaríamos a reivindicación transexual do espectáculo de Voadora do soño dunha noite de verán do ano 2017? Ou onde situaríamos o discurso anticanónico de Matarile en El cuello de la jirafa de 2015? Ou como entendemos todo o discurso político que hai no tratamento da cuestión lésbica en Elisa e Marcela, da panadería, ou incluso na recente da que falarei despois As criadas, non? As que limpan, perdón, da panadería tamén. Ou
de que tipo é a revisión da memoria histórica que se dá en Boaxa e Carmín, de Butaca Cero, do texto de Esther Carrodeguas no ano 2016. Son obras que xa teñen uns anos, pero creo que nos están apuntando aí un camiño, que son obras absolutamente galegas, pero que de súpeto nos están poñendo o foco en outros lugares, noutras identidades, noutra maneira de mirar a realidade desde aquí, por suposto. E detrás destes espectáculos todos, por suposto, hai nomes de muller. Voadora, que dirixía Marta Pazos, Matarile, que dirixía naquel momento Ana Vallés, A Panadería, que é unha compañía íntegramente formada por mulleres, que fixo do discurso prolésbico o centro dos seus espectáculos, Esther Carrodeguas, como autora que, a máis desde ese momento, vai centrando unha morea de éxitos e de discursos. As mulleres están na renovación das artes escénicas, desde unha toma de posición que amosa en realidade unha clara conciencia feminista, incluso naqueles casos en que non queren recoñecer que están traballando desde a conciencia feminista. Penso, por exemplo, en moitas declaracións que ten dado Ana Vallés dicindo que ela non é feminista ou que non se atopa nese discurso, ou a propia Marta Pazos, que en cambio que o di, creo, desde unha provocación que se contradí totalmente co seu discurso, cando ela fala e quere colocar incluso a forma de traballo, que supoño que desto falaredes no coloquio posterior coas creadoras, pero moitas destas creadoras están mudando incluso a forma de traballar, non só as estéticas, non só as creacións, sino a forma de traballar no propio eido escénico. Noutras palabras, as bellas estructuras e dinámicas do sistema das artes escénicas poderían definirse como patriarcais, e o cambio de modelo só pasaría pola destrucción desas bellas estruturas e o apoderamento das creadoras, que é o que elas están facendo. E para iso elas fixeron movimentos de autovisibilización e de toma de posición. Por exemplo, no ano 2015, no marco do Festival Internacional de Teatro de Ourense, xurdiu o primeiro encontro de mulleres creadoras, que se seguiu facendo ata que, todos sabedes o que pasou en Ourense, nas anteriores municipais, que foi un rolete por toda a cultura, e unha das primeiras cousas que o reaccionario de Jacome levou por diante foi efectivamente ese encontro de mulleres creadoras, porque, como sabedes, as mulleres damos moito medo, sobre todo cando nos xuntamos. Por exemplo, outro exemplo máis, en 2016 se constituíu a Plataforma de Mulleres na Cultura, que pretendía precisamente servir como espazo de encontro e posta en marcha de accións creativas e reivindicativas. Todas estas opcións teñen unha dimensión reivindicativa que creo que é moi importante, porque elas están amosando como a súa propia presenza e a súa propia irrupción no marco creativo é reivindicativo en sí mesmo. Prácticamente ao mesmo tempo, tamén desembarca en Galicia unha iniciativa que procedía de Francia e que foi moi interesante, quizáis non tanto na consecución de obxectivos concretos como na visibilización dunha realidade, que eran as temporadas de igualdade. As temporadas de igualdade pretendían amosar como as programacións teatrais dos teatros, festivais, encontros escénicos, etc., pois prácticamente non contaban con mulleres, ou os oficios das mulleres creadoras estaban relegados á parte máis invisível do teatro. Temporadas de igualdade pretendía que aquelas entidades que se aderisen ao proxecto se comprometesen a unha porcentaxe igualitaria, a polo menos que a presenza de mulleres creadoras, pero tamén en postos importantes, en postos de visibilidade, dirección de escena, dramaturxia, non só actrices, non só a parte, digamos, de entredeas do teatro, representase polo menos o 40% da produción. E sí que é certo que houbo unha certa acollida do proxecto. E tamén quería citarvos o proxecto Mulleres en Acción, que xorde na Mostra de Teatro Cómico e Festivo de Cangas, e que tamén aí aglutinaba, como acontecer en Ourense, a reflexión e o traballo das mulleres creadoras. E logo, por suposto, creo que é moi importante que no 2016 se crea a primeira asociación de dramaturgos e dramaturgas de Galicia,
pero que se chama moi conscientemente a mantenta dramaturga, porque pretendía precisamente visibilizar non a existencia e a importancia de moitas mulleres creadoras. As creadoras, por lo tanto, non só están actuando sistémicamente, non só se están organizando, non? A través dos discursos, por así dicilo, políticos, non? Sino que, ademais, queren visibilizar que elas fan cousas diferentes no contido e na forma, non? Elas queren mudar tamén as estruturas relacionais dentro das compañías e, sobre todo, queren visibilizar que a diario se enfrontan a fórmulas máis ou menos explícitas de agresividade. Todas as persoas que damos clase na Escola Superior de Arte Dramática de Galicia sabemos como de sutil ou como de explícita pode ser a violencia contra as mulleres, contra as nosas estudantes que foron acosadas sistemáticamente por mestres, contra outras compañeiras que foron ninguneadas como creadoras, que participaban igualmente no sistema teatral galego igual ca eles. É dicir, que o enfrontamento das mulleres creadoras a formas de mulleres teatreiras, a formas de agresividade nese espazo que parece estupendo, porque a cultura e o teatro, no que todo parece que é moi libre, é moi respetuoso, é moi pouco ofensivo, pois resultou ser o contrario, e elas desde as súas, non só desde a súa posición pública, sino tamén desde as súas creacións, querían explicitar como ninguén está libre de agresividade, ningún espazo, nin sequera o artístico ou cultural, están libres de acoso, de agresión e, sobre todo, de machismo, dese machismo que leva precisamente a estas mulleres a facer teatro de outro xeito e a obrar de outro xeito. E iso pasou tamén pola reivindicación das figuras das mulleres do pasado, porque visto así pode dar a sensación de que todo isto é unha novidade, de que hai un momento determinado no que o teatro galego toma conciencia de que as mulleres deben ser visibilizadas, de que as mulleres tamén están aí como creadoras cos talentos absolutos cos que traballan e que non había nada antes. Entón eu creo que tamén outro paso importante foi dar conta de que hai toda unha trayectoria previa, unhas pioneiras, así lle chama Roberto Pascual nun artigo moi interesante que se publicou hai pouco, e sí que houve un traballo de recoller ese traballo. Houve, pois eso, unha reivindicación das figuras do pasado teatral máis inmediato, Xoana Torres, Dorotea Bárcena, unha visibilización das directoras de escena e autoras situadas ata agora sen vontade diferencial en ámbito productivo de homes. Desde a crítica estamos reconsiderando que fixeron Cristina Domínguez, Ángeles Cuña, que acaba de chegar, Ana Vallés, e esta última precisamente vinculada àquela ruptura formal na que foi pioneira. Tamén é interesante ver como algúns dos autores canónicos, homes, das promocións do pasado, tamén reformulan a conceptualización da muller na súa obra. A min aí me parece paradigmático o que fai Cándido Pazó cando escribe A Piragua, e está dicíndonos a todas e a todos, ollo, que nós tamén temos unha reflexión que facer en todo isto. E logo creo que está esa xeración máis nova de mulleres que toma posición desde unha forma de facer teatro novidosa, pero con moito respeto polas mulleres anteriores. Non hai un matar a nai, como parece que é necesario en todos os cambios de promoción patriarcais masculinos. Parece que as mulleres, de momento, fomos capaces de romper con esa teórica necesidade de que para facer algo un tiña que matar a xeración anterior que non valía para nada. O traballo das mulleres, ao di sempre Meribert, se basea na cousa colaborativa e, polo tanto, a idea de que entender o que fixeron as nosas pioneiras implica sumar o noso tamén ao delas, eu creo que tamén está aí presente. Por iso creo que cumpriría facer unha relectura nesta clave de determinados aspectos, por exemplo, da obra de Marta Pazos como directora de Boadora, ou o que ese momento fixo Ana Vallés de Matarile,
por que unha figura como a de Dorotea Bárcena é incomprensiblemente esquecida? Que fai Marta Pérez á fronte de Inversa Teatro cando realiza unha proposta escénica de vontade claramente feminista e se enfronta a non programación, por exemplo, en moitos concellos? Que fan as da panadería, que veremos despois? Que fai a Poría Teatro, que dirixe Diana Mera? Todas elas suman as súas producións conscientemente a mulleres, entre as que vemos aquelas que no último lustro foron formando, foron tomando posicións que as sitúan como futuro escénico, en realidade. Esther Carrodeguas, Vanessa Sotelo, na dirección Gena Mamonde, na escenografía Monse Piñeiro, e, por suposto, un nutridísimo grupo de actrices novas que funcionan con un tratamento dos corpos diferente, con unha presenza escénica que racha coa bella forma de ver o corpo das mulleres en escena, e por non falar, obviamente, do grupo de dramaturgas que surdiu con moitísima forza no panorama teatral último, Clara Gallo, Lina Pérez, que todas elas aínda falarei un poquinho despois. Que aporta esta mirada con perspectiva de xénero ao estudo do teatro galego, e que creo que tamén, ao mellor, esta reflexión é a que vos pode aproveitar a vos nas vosas clases ou no voso traballo co teatro, co alumnado de primaria e de secundaria. Bueno, eu creo que, ante todo, vemos unha perspectiva diferente para a construción de personaxes, que está afastada da tradición étnico-estética do teatro galego posfranquista. E moito máis achegada a unha ollada ética, que creo que no teatro galego faltaba esa ollada ética. Íbamos moi sobrados da ollada política, pero, bueno, creo que, como demostra as teses posmarxistas, non hai política sin ética e non hai ética sin política. E eu creo que ese novo tratamento da perspectiva de xénero no teatro galego está introducindo esa idea ética previa política, que se fixa no personaxe, que logra converter a peza teatral en paradigma de actualidade e de vida, e que sitúa o teatro galego en debates moito máis globais e de orde universalizante que o propio debate identitario, que foi esencial nun momento dado, pero que xa está feito, e que parece terse esgotado en sí mismo diante, ademais, da propia estrutura social que en boa medida renegou del. Grazas a elas, o teatro galego superou esa necesidade nacional de explicación constante da súa propia identidade, e se sitúa no diálogo paritario sobre cuestións universais, dende aquí, por suposto, onde todas estas artistas que responden en realidad a unha nova xeración que demostra que é allea aos debates da transición. A transición, isto é unha opinión moi persoal, pero na miña opinión a transición foi demasiado longa. E, sobre todo, foi a unha xeración como a miña, xa, que nacemos en plena transición, temos a sensación de que se nos impuxo unha reflexión permanente sobre cousas que xa non iban connosco. E creo que esta xeración de dramaturgas, esta xeración de directoras, posiblemente en boa medida a diferencia do que fixemos as autoras, as novelistas, etc., sí que foron capaces de romper con iso, e dicir, bueno, é que ese debate non vai comigo, eu estou noutro lugar, eu quero construir Galiza desde outro lugar. Eu, como observadora do teatro e como público, agradecolles moito esa frescura de ser capaces de dicirnos desde outro lugar que hai outras fórmulas para entendernos e, sobre todo, para situarnos nos debates máis universais. Nos que elas teñen necesidade de intervir, precisamente. E logo, desde un punto de vista crítico e historiográfico, que necesita esta literatura galega dunha nova historiografía, por certo, porque dá a sensación, non sei se sodes conscientes, de que as historias da literatura galega rematan nos anos 80. Eu nací no 78. Creo que compre que empecemos a pensar que hai vida despois de Ferrín. Pois iso, desde un punto de vista crítico e historiográfico, implica a oportunidade de superar anomalías, precisamente esas anomalías da historiografía teatral e, en realidade, cultural máis recente. Que ocorre, por exemplo, coas mulleres da chamada xeración dos 80? Luisa Villalta e Inma Antonio
se botades un ollo ás historias da literatura galega, aparecen como unha especie de capítulo aparte entre os homes da xeración dos 80, non? Como se ser muller as colocase noutro lugar, non? Porque, claro, porque os críticos estaban percibindo nelas unha forma diferente de escribir, unha forma diferente de enfocar o mundo. Pero non estaban colocando ese enfoque no lugar onde estaban elas, que estaban na vaga feminista correspondente, non? Que elas o dicían, pero curiosamente non as lemos, non tivemos en conta o que elas mismas dicían, non? Pretendimos posicionalas ao lado dos homes que por idade escribían canda elas, non? Compre facer unha relectura do imaginario feminino fora da súa erotización, non? Ou da súa consideración como xénero en si mesmo. E desa calquera libraría esta, bueno, xa adoita estar literatura en xeral e literatura galega, non? Pero que ademais dentro de literatura galega está o que escriben ben os homes e logo as mulleres, non? Como se fósemos un xénero aparte. Hai novela, teatro, literatura infantil, literatura juvenil, ensaio e cousas escritas por mulleres. Bueno, pois creo que aí temos moito que facer e que dicir, non? E logo creo que compre, non, entender que influencia tivo precisamente na literatura galega de fins dos 80, non? Bueno, durante os 80 e durante tamén os 70, a terceira vaga do feminismo, non? Roberto Pascual, que tamén está por aí e logo igual quere intervir no debate, destaca nas creadoras teatrais, resume moi ben, creo eu, esas cousas que fan, non, as creadoras teatrais. El fala de que elas senten a necesidade de seguir traballando no ámbito da transgresión, da disrupción, da deconstrucción, da subversión dos roles e dos corpos marcados en diferentes ámbitos, dende a retórica da imaxe publicitaria ata os discursos canónicos da escena ou de calquera outra arte, que segue a ser un objetivo prioritario das novas compañías. Creo que é unha cita del, creo que resume moi ben onde están elas. E ese traballo xa fora iniciado polo que el chama as pioneiras, que eran artistas anteriores como Dorotea Bárcena, Ángeles Cuña ou a Compañía Teatro do Malbarate, que extrañamente nomeamos tan pouco e foron absolutamente prioritarias en todo isto, en entender todo isto que ia vir desde un feminismo consciente. Non quisemos ver o feminismo consciente, non as entendíamos. Bueno, quero dicir, non as entendían, non falo de non quisemos ver como a crítica, así en xeral, a crítica en mayúsculas. Elas iniciaron tarefas esenciais nos anos 80 e 90, non? Pero que estaban ausentes no teatro galego, que estaba tan preocupado pola súa conformación, non? Que esquecía contar coas historias da metade da súa poboación. É tan curioso, non? Que o proxecto fundacional do teatro galego despois de Abrente obviase por completo o que estaba propoñendo a metade da produción, que eran as mulleres creadoras, non? E foron tan incomprendidas que visto con perspectiva de verdade que dá mágoa, non? Porque dá unha sensación de tempo perdido brutal e de frustración. Eu creo que, bueno, elas poden falar con maior coñecemento de causa, obviamente, porque viviron en carne propia, non? Pero ten que ser moi frustrante esa sensación de incomprensión, non? E non sei se é recuperável, non? Todo eso perdido. Elas resignificaron os xéneros e os formatos desde a elaboración de equipas de mulleres creadoras, elas visibilizaron as personaxes marxinadas da historia, elas exhibiron os corpos femininos en escena, dotándoos de novos sentidos, e sobre todo desexualizándoos, e elas romperon cos temas e cos significados do mundo que estaban establecidos pola norma heteropatriarcal. E eu creo que a fixeron desde tres aspectos fundamentais. Por unha banda, a perspectiva de xénero que subxace a todo o que elas fixeron e que a nada que releamos coas gafas violetas, digamos, o entenderemos moi claramente. Reformularon a memoria, que eu creo que aí teñamos moito que facer e que decir, e me parece moi interesante que hai unha constante volta á memoria por parte do que están facendo todas elas a día de hoxe, e logo reformularon a nosa vivencia da crise económica, porque a crise económica se cebou especialmente coas mulleres, pero como a nos deron o rol de cuidadoras, daba a sensación de que perder os nosos traballos era menor. E a crise económica relegounos a todas á volta a casa.
e parecía menor eso, porque nós sempre tiñamos algo que facer, non? Parecía que o gran drama era que os homes non pudesen levar o diñeiro ás casas, non? E creo que eso está moi ben recollido, como veremos logo, no teatro das mulleres últimas. Que vou a pasar a contarvos un pouco quen son, non? Quen son eses nomes das creadoras, non? Tanto desde a dirección de escena, pero sobre todo desde a literatura, porque os textos creo son o que queda, non? O teatro efémero, por definición. Pero, bueno, vou intentar facer un percorrido por mulleres que... Bueno, unha das súas características é que están moi apegadas á escena e boa parte da produción literaria das dramaturgas si está sendo, digamos que tamén elas amosan unha novidade neste sentido, non? Que por fin no teatro galego hai un percorrido paritario do que acontece na dramaturxia e o que acontece na posta en escena. Algunhas delas optan polo teatro da pièce bien faite, polo teatro aristotélico, polo teatro de argumento, pero a maior parte delas non. A maior parte delas optan por un teatro bueno, heterodoxo, revirado, non? Como é o propio discurso feminista. Eu entre as primeiras destacaría a Vanessa Sotelo, que aínda que empezou desde un teatro moito máis posdramático ou incluso con opcións moi físicas, creo que últimamente está máis situada en teatro máis de texto puro e de argumento puro. Ela sempre lle dá un xiro a temas tradicionais no teatro galego para velos desde unha nova óptica política. Eu creo que sempre o interesante de Vanessa Sotelo é que sempre hai unha mirada política aí, non? Por exemplo, a emigración en Os mares de Caronte, a religión como salvación en Laica, a violencia, non? Nas súas tres primeiras pezas, Camurasca, Memoria do incendio, O campo de cobardes, pero finalmente ela se decantou por eses argumentos máis estructurados e para min a súa peza máis interesante é unha peza na que trata moitos temas, pero sobre todo a toma da voz e da memoria nas mulleres, que é Nome Bonita, de 2014. A mes Nome Bonita está editada polo non sei se é o Centro Dramático Nacional e está publicada online, o sea que podedes ler moi facilmente. Pero, como vos dicía, o maior espazo de renovación estética do teatro galego último é o que se apreza en voces de vontade máis antidramática, máis heterodoxa. Avelina Pérez, eu creo que probablemente é unha das máis prolíficas, ademais, que ela tende a ruptura das estruturas dramáticas, que probablemente só tiña como antecedente a dous homes, a Gustavo Pernas e Alfonso Becerra, en obras anteriores, pero que ela actualiza desde tendencias que ademais reformulan cousas que parecían únicas no teatro dos 80 e dos 90, como, por exemplo, a metateatralidade, lonxe daquela perspectiva culturalista que buscaba outorgar ao teatro galego unha reflexión teórica sobre a propia teatralidade, había un mansplaining permanente na metateatralidade dos 90, Lina Pérez afonda nos límites precisamente entre realidade e ficción para realizar unha crítica mordaz do contexto. Non é un exercicio culturalista de contar canto sabe de teatro, como vemos noutras propostas, sobre todo nos anos 80, de poetas, curiosamente, que foron salvar o teatro e nunca máis escribiron teatro. E ela, claro, ela vai falar da crise, desde ese límite entre a realidade e a ficción. Unha crise que vai alén do económico e que afecta ao ético. Hai unha creadora moi nova, Ana de la Riva, que me parece moi interesante porque ela subverta a linguaxe por completo e escribe desde un lirismo que creo que amosa camiños moi interesantes, sobre todo para o traballo en escena do seu teatro. Por exemplo, recomendo A sombra das árbores, do ano 2019. E logo está Esther Carrodeguas, a que xa citei en un par de ocasións, que eu creo que é a autora que mellor logra combinar o argumento concreto co uso de linguaxes que tenden ao experimental. Pero con esa concreción do argumento que axuda a que o público entre nas súas propostas. Ela sempre fala das causas das injustizas en elementos dos nosos comportamentos sociais. Por exemplo,